Tras a xuntanza mantida con todos os socios da confraría, o patrón maior da Guiño xa trasladou á Federación Galega o seu descontento coas medidas adotadas polo Goberno para facer fronte á suba dos combustibles. Nos pedimos 35 céntimos de gasoil, pedimos a maiores tamén que a Seguridade Social que 2 ou 3 meses que estuvéramos sin pagala, bueno, se sabemos todos máis ou menos o que ao final saleu. Lógicamente non estamos satisfeitos, a maioría de nós, por non decir todos, claro, sentámonos un pouquiño a falar e pensamos que o millor este día pois era reunir cada cofradía aos seus socios e falar con eles. Entenden que a rebaixa xeral de 20 céntimos é insuficiente para o sector. Un sector, lembra, que no peor da pandemia seguiu en activo para garantir o abastecemento de produto fresco. Non pasou hai moito, só contemplamos hai pouco cando foi do tema do virus que estaba máis reciente. Nós incluso estábamos facendo traballo a nosa cofradía, nos digo a nosa cofradía, traballo de Seguridade Social, traballo de Capitanía, estábamos desempeñando a nós e estábamos indo ao mar cando outra xente estaba na casa, arrancando o que é o país, por así decirlo, como sector primario, como eles ben presumen que somos, pero, bueno, nós agora pasa unha cousa destas e non vemos que se nos respete como realmente antes se nos exige. A intención maioritaria do sector é deixar un mes de marxe á espera de que o Estado anuncie novas axudas. No caso de non ser así, xa adiantan que tomarán medidas e non descartan un novo paro da frota. Vamos a esperar este mes e despois meus compañeiros e máis o resto das cofradías pois decidiremos se é sostenible, que realmente creemos que non é, ou se temos que tomar outras medidas como unha manifestación ou incluso volver a parar a flota.